cousas, iso é máis que seguro. De feito, hai excavacións do Paleolítico de hai 12.000 anos que aparecen xa tubos, feitos en oso, claro, porque outra cousa non se pasa, en oso ou en marfil, que teñen buracos, eran tubos que tiñan unha lengüeta, pois unha lengüeta comestas, ou comesta, por exemplo, se se facían de marfil tamén se facían de cana ou de sabugueiro ou de calquer tubo natural. E os nenos siguen contando a historia da gaita, que despois de que tocan esas cousas de palla, construyenlas de algo que lle moito máis, que é a cana. Entonces, con ferro quente, furan de buracos a unha cana, e coa navalla fan a lengüeta, e con isto. Pero claro, alentar nun techo destos é complicado, porque leva esforzo. E alentar a vez, porque antigamente poñíase yun para tocar, para que fixese de roncón. E ese foi o instrumento que se tocou en toda Europa, en toda a cuenca do Mediterráneo durante miles de anos, para facer festas, para o teatro, para as diversións, para os funerais, para todo. Tubos con palletas de caña que se metían na boca, grandes, e a alentar neles de xeito que nunca pararan de sonar. Que coller aire pola nariz mentras apretaban as fazulas e facer un continuo. E iso era moi complicado. Entón, nalgún momento, hai 2000 anos, alguén se lle ocurriu que de facer ese esforzo coa boca e ter esa respiración tan rara, era máis cómodo meter os tubos nun foro. Entón, naceron as de foro. E os nenos, cando teñen 12 anos, contan tamén esa historia. Porque moitos desos gaiteros cos que falamos, cando despois os 9, 10, 11 anos tocaban con esas gaitas de cana, cando os 12 anos, máis ou menos, construían este tipo de gaitas. Esta está un beiro, por exemplo, que é simplemente unha pelica de un animal que se lle ponen os tubos. Entón, estos son así, verán.
que esa música non é para andar por